teñen vostedes un alcalde que desprecia simplemente o seu traballo. E desprecia tamén como despreciou o noso traballo. Desprecia o seu traballo. Queda moi simpático que veña o alcalde de Moaña e recorte as súas retribucións a metade das que eu tiña. A metade das que eu tiña. En segundo lugar pensarán, claro, leva 6 anos cobrando 8.500 euros da Xunta cada mes, xuntou 500.000 euros, e como ademais sabemos que é aforrador, porque si, iso si é certo, ten de sobra para botarse 1 ano, 2 meses, 3 meses, 4 meses. E hai outro sector que di, pero como alcalde pode vivir con 770 euros ao mes? Como pode vivir con 770 euros ao mes co que ten? E co que ten que defender? Pois, se do Concello non o saca, terá que roubarlo. Vamos seguir. Esas son as versións que hai. Espero que retire o da palabra de roubar. Non o dixen. Aclare, señor secretario. Eu simplemente espero que retire esa expresión, porque ya aclaro unha cousa, permítame que yo interrompa. Espero que retire esa expresión, porque eu ainda me sinto afortunado con 700 euros, porque a maioría do pueblo de Moaña cobra apenas 426 euros e non compañeiro aí ao seu lado que os próximos 4 anos non van a traballar. Entón, aclare usted que ainda sale hoxe na prensa un compañeiro seu que non se vai a incorporar ao traballo nos próximos 4 anos. Aclare Non pode ser, incluso como alcalde, representando a dignidade institucional, ata se vai poñer agresivo e vai acabar insultando. Non retiro nada, simplemente e aclaro, eu non o creo. Simplemente creo unha cousa, esta sí que non a vou retirar, que é vostede un tozudo. E que en chuspe para arriba acaba caíndolle na cara. Iso é o que creo eu. E aparte, non permitan nunca que ninguén lle minusvalore o seu traballo. Nin o alcalde, nin os que, por certo, parece que apoian a usted, que non están de acordo con minusvalorarlo. E por último, únicamente vamos vixiar e controlar o seu traballo, como é o noso deber. Por favor. Señora, por favor, respeto para quen está. Como é o noso deber, volvo a garantirte, o noso non cumpre coa súa palabra. Faro de Vigo, dos xoves, e dixo que ademais o que cobrasen, se cobraban, que o repartirían entre eles. Isto dixo, por favor que conste. Mais os pagos á Seguridade Social. Todo xunto. O 7 de julio vai sumar.
Ese Maradona. Por favor. A ver, sabe que fomos o seu profesor hai anos, espero que me recorde tamén, como eu a recordo a vostede, sabe que yo desexo de maneira cordial debería dicir que non, porque foi o que dixo hai 4 anos. Eu digo, concelleira, que sí. E podo dicirlle... Eu, concelleira, noutra parte da acta figura que, a ver como van... Este alcalde nunca cobrou 42.185 euros ao ano. Nunca cobrou eses cargos. Por favor. A ver se somos capaces de continuar o pleno. Nunca cobrou 42.185 euros ao ano. Nunca os cobrou. Están nos presupostos. Bravo. O hai que multiplicar por 2. Pero quero mirar a nómina de veras. Teño aquí. Teño a liña. Deixe de dialogar con os veciños. Teño a liña. Pode ver esta mañá. Teño a miña nómina. Deixe volto de renovar. Teño a miña nómina e teño tamén a do deputado Fervenza. Si queren doble teño aquí, doble. E o que llevamos a exixir, non llevamos a dicir se cobra moito ou pouco, se sabe moito ou pouco, se aprende rápido ou lento, se traballou vostede de camareira ou traballou no camión da basura. Non llevamos a preguntar isto. Ainda non se dá cuenta que está na oposición. Non se dá cuenta, por iso que sinceramente, corte la palabra. Iso a conta vostede que está nova. Isto é un auténtico caos onde non se arregla nada. A ver, pide un pouco de respeto para este home que está falando. Siga, siga. Pode acabar. Siga, señor Pillán. Entón, Siga. remato xa. Non, Se é legal... leva máis de media hora falando. Pode seguir. Perdón, está... que non é capaz de organizar a intervención. Eu creo que 15 minutos... Siga, que está dando este un hospital. Está dando este un hospital. Está dando un hospital. Sí, xa sei, levo acostumbrándome bastante tempo aos espectáculos que me dan os que a vostede aplauden. Pensei que cando a vostede o mirase como aplaude, deixarían de dar eses espectáculos. Pero polo visto, van ser eses espectáculos os que intenten manter o aplaude. Volve vostede a facer un mal negocio. Sofre mamón. Por favor, non se vai a permitir ningún tipo de insulto. Por favor. Por favor, vos pido que non insultedes a ninguén. Todos fomos elegidos representantes cada un do seu grupo político e eu pido, de verdade, vos pido respeto.
Respeto para quen fala, hai que escutar. E todos teremos tempo de replicar. E ustedes no próximo pleno, se queren falar aquí, teñen que pedir a palabra. Aí hai un registro e aquí non se vai a prohibir de falar a ninguén, como se fixo hasta ahora. Entón, ustedes no próximo pleno teñen o dereito de falar neste pleno. Os non, porque ustedes non pediron a palabra. Siga, señor Villar. Que conste, por favor, señor secretario, ao longo da intervención, todos os calificativos de enano, mamón, o que cobrei, o que teño maiores, para min todo iso, para os que me conocen, sabe que son como piró. Porque son como piró. Poden continuar así, levo 4 anos, e podo escuitanos perfectamente, pero quero que conste, porque iso acostuma a pasar, que lle digan a quen goberna, que é extraordinario e tamén tremendamente moañés, de que tiñamos que escutar a súa oposición. Iso só recordo que pasara en Alemanha no ano 34. En Alemanha no ano 34. Vayan ustedes a comprobar que pasara. Por favor, señor Villar, termine. Remato. Por favor, ¿dónde está? No se va a pagar si no hay nada. No me explico, ¿cómo se puede pagar ni a un pequeño proveedor? ¿Cómo se puede pagar a un pequeño proveedor con tal deuda que hay en el concello? ¿Cómo puede ser? Porque si se pagaran los proveedores no habría tanta deuda. Principio básico, si pagas no hay deuda. A ver, por favor, ahora sí que hay un tema. Usted se interviu que tiña que interviu 2 veces, pensamos falar, e penso que ainda queda pleno por diante para que usted pueda intervir e decir o que lle queda. Porque tengo que atender lo que antes eran 2 concejalías. Mi sueldo por Señor tanto Dani está Rodas, bastante pediu un justificado. pouco de respeto tamén, como eu estou pedindo ao público, que teña usted respeto por pensar. Por favor. Aquí no se trata de tener títulos ni experiencia y demás. Aquí se trata de tener ganas de Señor trabajar. Millán, non está usted no uso da palabra. Lle pido respeto para quen está a falar, señor Millán. Señor Millán, pídole respeto para quen está a falar. A usted intento que o deixen falar, intento. E usted o que ten que facer, que xa pasou por aquí, non hai tan pouco tempo, que, bueno, todo o mundo sabe que fixo durante os anos, estuvo aquí, pero ahora unha vez que usted está un pouquinho máis tranquilo, debería estar. E respete os demais membros da corporación, respete, por favor. Pídolle respeto, O circo vais a montar dentro de 3 días a iso, ya, non é aquí. Recórdolle, non é aquí. Pídolle respeto a educación aos membros da corporación. Por favor. Se pasa de una comisión informativa del patronato del bloque, en su momento, de 7.200 euros cada año a 594,96 euros que serían esta legislatura. Que corrixe iso. Por favor, non interrumpa, señor Millán, non interrumpa. Por favor, terá usted turno de palabra, señor Millán. Por favor, señor Millán. Comisiones informativas Por favor, del señor patronato, Millán. del gobierno, del bloque y del PSOE, que pasarán de 7.200 euros cada año a 594,96 euros al año, con el Partido Popular. Usted, en 8 anos, arruinou a maioría dos veciños de Moaña. Arruinou. E non se pagou. Vamos a pasar a votación, señor Millán. Despois, no outro punto pode decir, pode falar 1 hora máis se quere. Paso a ler